Uns 300 ciclistas de montaña acudirán a Fonsagrada para participar o sábado 27 deste mes de setembro na Ruta dos Lobos. O Pazo de San Marcos acollía este xoves a presentación da 11ª edición desta proba cicloturista que organiza o Concello Fonsagradino coa achega da Deputación. Un mensaxe de apoio sempre ás asociacións deportivas que organizan eventos que iso repercute moito na economía. E non só ese día, que tamén repercute, pero sobre todo o que nos ven en días posteriores. Sabemos que hai moita xente que participa na Ruta dos Lobos, hai xente que ven de Vigo, hai xente que ven de León, de Asturias, e que volven despois ca bicicleta a volver a facer a ruta. A Seimeira de Vilagocente é un dos espazos imprescindibles polos que pasa a ruta, que aúna deporte, natureza, convivencia, promoción do territorio e gastronomía. Cada edición se converte en algo máis que nunha carreira, é unha oportunidade para redescubrir o territorio, o noso rural, para poñer en valor a súa beleza. 40 voluntarios colaborarán no desenvolvemento da proba. Dende a vicepresidencia, neste caso é a área de deportes, quen colabora, pois é un placer colaborar con esta ruta, así como colaboramos con outras rutas BTT na provincia. Como en anteriores edicións, haberá dous percorridos, un de 45 km e outro de 35, con diferente nivel de dificultade. A ruta transcurre polos marxes do río Lamas, do río Porteliña, tamén do río da Arime, por aldeas como Rozobragada, Villagocende, Aldomán, Naraxa, Llencias, Silvela, Pereira, Lidín, Pardanova. Ata o día 22 siguen abertas as inscripcións. Os ciclistas proceden de toda Galicia e outras comunidades como Asturias, Madrid ou País Vasco.